un proyecto de camino, ahora con una comunicación de Inés Americano, Carlos, Pazos y José López Cordeiro, dos tres de la Universidad de Dominio. Boa tarde a todos e a todas. Ben, esta comunicación é un bocado singular, tal vez contra certa natura académica, unha vez que vou a presentar un proxecto de tese de mestrado. ¿Sí? É o proxecto de tese de mestrado de Inés Americano, que infelizmente por motivos profesionais pues non pode estar aquí connosco, e si está a traballar, traballa e estuda. E entón a presentou o seu proxecto, que é un proxecto, digamos, moi incipiente, unha vez que foi apresentado pois en novembro ou algo así, está iniciado, ¿no? A idea sería un pouco a presentar, como foi o caso de Elena, a presentar pois, un proxecto incipiente, iniciado unha sugestón, un comentario fantástico, ¿no? Tamén a presenta, e tamén faz parte, digamos, da equipa de autora, o profesor José López Cordeiro, que é un colega do Instituto de Ciencias Sociais que tamén orienta o traballo da Inés Americano. Esta é unha nota inicial, o prólogo, digamos, prefacio, de alguna forma para indicar o seguinte, que por veces tamén para estudarmos o que queremos ou para orientar os traballos que queremos, pues temos que asociarnos ou buscar parcerías ou ligazóns con outras persoas que a mellor non están no mesmo espazo físico que estou. Por exemplo, este proxecto está sediado no Instituto de Ciencias Sociais da Universidade do Miño e eu traballo no Instituto de Letras e Ciencias Humanas, né? A Inés está a facer un mestrado que se chama Patrimonio Cultural, do cual eu non sou docente, e pues, há que facer de alguma forma, digamos, unha certa enxeñería, né, para conseguir avanzar con este tipo de proxectos. De alguma forma tamén aconteceu co caso de Olinda, que non sei se o Roberto vai comentar algo entre os dois, depois comentamos. Non é dicir, esta nota, que sí que me parece importante, que xa ten surgido aquí, neste foro, nestes encontros, no sentido de que, por veces, para estudar o que queremos, temos que pues, facer certas peripecias, digamos, ou buscar aliados fora dos nosos corredores. E este foi o caso. Eu orientar un traballo deste tipo na miña escola, na miña faculdade, digamos, sería realmente bastante difícil, non sería o máis habitual. Sí. Ben, entón, realmente o que vou presentar foi o que a Inés, dei alguma indicación, mas a Inés elaborou, né, para presentar o seu proxecto. O proxecto dela ten ese título que aparece aí, daremos unhas indicacións contextuais e depois mostrarei quais son os objetivos que temos fixados e tal. Como se pode ver, o proxecto de alguma forma se inspira no proxecto MAI, vamos chamarlle así, proxecto cuadro ou tal, que é o proxecto actual que foi comentado agora pelo profesor Emilio Macarrá. E o cuadro contextual, que de alguna forma é a justificación do proxecto, é o seguinte. Há unha determinada forza, podemos chamar, un vento a favor, a volta do Camiño de Santiago, tamén agora en Portugal. E é un proceso, de alguna forma, incipiente, que está, de determinada forma, a consolidarse, e que podemos analizarlo así en función de algúns eventos ou de algúns acontecimentos que teñen surgido durante os últimos anos. Digamos que o Camiño tamén está de moda en Portugal, ¿sí? E há pois, unha certa confluencia de intereses entre varios axentes institucionais, organizacións, etc., de variado tipo, que están a traballar no que Inés chama aquí en algún momento de activación do Camiño. ¿Sí? É curioso notar como há tamén un interés específico de organizacións galegas que tamén están a intervir nesta activación do Camiño en Portugal. E aquí aparece pues, a noticia de algúns pues, eventos ou decisións ou propostas ou proxectos en curso a volta da dinamización en xeral dos Camiños portugueses de Santiago, Portugal, evidentemente, e sendo que o noso proxecto
aborda o caso concreto do camiño portugués da costa. Non vou referir aquí estes elementos, mas si quería facer mención desta nota. Isto está tirado dunha nota no papel dun outro traballo, mas a idea é a seguinte. Há aquí, parece ser, un interese, analizamos así, un interese moito explícito das organizacións galegas envolvidas na dinamización do Camiño de Santiago en promover o Camiño de Portugués. E ese interese, parece ser, intuimos ou hipotetizamos, que está vinculado ao problema que está prestes a acontecer, ou xa acontece con o Camiño francés. Sí? No sentido de que o Camiño francés hoxe en día está prestes a ser masificado, podemos formular así, sí? Pode morrer de suceso, né? É dicir, há demasiadas persoas a facer o camiño, né? E unha das, estrategias da sociedade anónima de xestión do plan Xacobeo, né? Non é tentar reducir o número de peregrinos, sino é tentar escoar os peregrinos por outras rotas para continuar con este increscendo que antes habría Emilio, né? E para isto o camiño portugués parece ser que é a opción escolhida, sí? Sobre todo o camiño da costa, porque o camiño da costa ten valencias ou atractivos que non teñen o camiño francés, con o cual tamén iría diversificar a oferta, sí? Probablemente, non sei, isto é unha parte que eu faço, de alguma forma isto tamén está vinculado, tal vez, ao facto de haber unha empresa privada que está interesada en xerir ou promover a comunicación por comboio, por tren, entre a Galiza e Portugal. Sí? Como curiosidade, e dado a citar, a última vez que vim a Santiago vim de ónibus. Sí? E cando vim para aquí, estaba o ónibus cheio de peregrinos, tive que falar inglés, porque era alemão, porque estaba, e cando voltei tamén tive que falar inglés, tamén era outro alemão que estaba ao lado. Sí, estaba completamente cheio o ónibus. Né? Aquí tamén un elemento importante que é o facto de o aeroporto Sá Carneiro do Porto funcionar, na verdade, como un aeroporto euroregional. Sí? Na Galiza tres aeroportos, mas ningún deles dá conta con este sistema. E hai unha centralidade e iso faz con que tamén, digamos, o camiño portugués da costa sexa promovido neste sentido. Entón, digamos que há estes elementos, há un interese específico por parte das entidades galegas en promover esta rota, este camiño, sí? E, digamos, o camiño tamén está na moda, podemos decir, formularlo así, en Portugal, e comeza a ser visto en función das varias iniciativas que ten surgido nestes últimos anos, comeza a ser visto como un patrimonio cultural que, promovido, pode contribuir significativamente para o desenvolvemento das economías por onde pasa. Esta é unha das ideas que queremos testar, se é que está a funcionar por trás destes estas ações, estas decisões, estes proxectos en curso. O facto é que os números que dispomos, estes son números públicos, non son números por nós elaborados, o facto é que os números apontan para un crescimento importante do tal camiño portugués da costa. Reparen a evolución, segundo dados da Oficina del Peregrino, dos peregrinos que xa a Santiago de Compostela, cuantos seguiron esta rota. É dicir, o aumento é moito significativo. Neste, digamos, contexto, xa se pode dizer contexto, que é un ámbito de... os objetivos que definimos serían... Lembrense que este é un proxecto de tese de mestrado, ten unha dimensión, digamos, o sea, a dimensión que ten, é un traballo para elaborar durante un ano, máis ou menos, e identificar os axentes envolvidos na activación patrimonial e como se articulan, quais son os axentes públicos ou privados que están a intervir nese proceso de activación do camiño portugués da costa, coñecer os discursos e intereses centrais presentes nesa activación, quais son os discursos, por exemplo, avaliar, recoñecer si o elemento económico está aí presente ou non, pode ser de partida que sí, que son dos factores principais, caracterizar e avaliar a política de apreciación cultural no camiño, o período de análise será 2010 e 2018,
Y también, como decía antes, un sentido que decía un bocado antes Emilio, da, da investigación translacional, es decir, también de alguna forma contribuir, en la que no me ven esto, pues de alguna forma contribuir para eventuales planificaciones culturales por aquellos locales, por aquellos espacios por donde pasa o camino. Na fase de traballo que se encontra a Inés, que nos encontramos, definimos, non sei se se pode, se pode se tirar, non? Creo que podes arrastrar e colocar nun lugar onde non atrapalle. Interesanos coñecer pues, os discursos, digamos, as ideas que están por trás desta activación nesas varias dimensões, entre a microespacial e a macroespacial, no sentido de interesarnos saber que é o que facen os municipios, os concellos, neste sentido, quais son as súas políticas, se o camiño está presente nos seus planos estratégicos. Normalmente os concellos portugueses teñen o chamado plano estratégico, tipo Horizonte 2020, este tipo de lógicas. Temos tamén que ter presente aquí para o público non portugués que as cámaras municipais e os concellos portugueses teñen unha capacidade económica, de recursos, de elaborar e implementar proxectos moito superior aos concellos galegos, é dicir, realmente teñen capacidade. E depois tamén no ámbito macroespacial, que se chama aquí Inés, as diferentes, digamos, axencias, organismos, a maior parte deles públicos, que intervén, quais son, interesanos coñecer quais son os planos, as ideas, os discursos á volta do camiño. CIMS, non me lembro, mas sería algo así como confederacións intermunicipais, hai como, non me lembro qual é a C, o desenvolvemento da primeira letra, mas é algo así como comunidade, iso, obrigado, comunidades intermunicipais, non? Que é unha estrutura que funciona en algunhas partes de Portugal, non? Ben, o estado actual da nosa análise, neste caso do traballo de Inés, vai neste sentido, está buscando esta documentación que depois será avaliada. Debo dizer tamén, comentaba antes no almozo, que a Inés, antes de apresentar o seu proxecto, fez o camiño, porque tiña pronto tamén o camiño da costa, claro, tiña interese tamén en testar a metodoloxía, ser unha observación participante, este tipo de elementos. Este é o estado de análise actual da Inés. E algunhas dificultades que a Inés, bueno, nós tamén vamos detectando, teñen a ver con a falta de producción científica sobre o objeto de estudo, non é un asunto que teña interesado a academia, non teña interesado no sentido que nos comentamos, o interese moitas veces é, sobre todo, promover o camiño en función do turismo, é dicir, traballos como para promover, promover o turismo, a industria do turismo. A información que há está moito dispersa e ademais pues, recoller a información microespacial, sobre todo relativa aos concellos, está sendo unha tarefa un bocado complicada. Probablemente vamos ter que deslocar a algún concello ou alguna biblioteca ou algún etcétera para conseguir esta información. E isto é todo da miña.